Comparten mesa e mantel mentres fan balance dos últimos meses. O Día do Veciño xuntou este ano máis de 3.800 persoas. Unha xornada de festa e reivindicacións que dende a capital da provincia, a Federación de Asociacións de Veciños centrou na defensa do rural. Lugo en pé na defensa do rural, pero Lugo en pé como movimento veciñal na defensa das infraestructuras, na defensa da sanidade, na defensa de todo aquilo que nos afecta como veciños e que intenta aportar para mellorar a calidade de vida dos seus veciños, que é o máis loable. E aí estamos con esas mensaxes sobre o saneamento, sobre o servizo no rural, que son tan importantes para fixar población no rural da provincia. Outros lemas presidiron o xantar de confraternidade o que cada ano súmanse novas asociacións na procura de apoio e asesoramento. Tivemos unha reunión co vicepresidente daqui da asociación e foi o que nos informou de todo isto. Temos que dar as gracias porque nosotros solos non chegamos a facer nada. Só é un apoio que buscamos, sí. Nos vendría bien que se juntara máis gente, que viniera máis. Seguindo o ritual de edicións anteriores, a Rianxeira deu paso á entrega das V de Veciño, coas que se recoñece o traballo desenvolvido a prol do movemento veciñal. Recollendo máis de 1.616 firmas para pediatría para Baralla. E foi un gran traballo e unha gran loita que esperemos que non caiga en saco roto e podamos conseguir un pediatra 2 días a semana no Concello de Baralla. Somos merecedores desta V porque levamos 6 anos a pé de calle traballando por o barrio da residencia. Distincións para autoridades locais e provinciais. É un orgullo que me den esa pequena figura, pero que representa moito, non? Porque é o traballo que se está facendo por toda a provincia e que a Diputación ten que estar ao lado da xente e nese aspecto é o que intentamos. V para autoridades autonómicas coa Conselleira de Agricultura ao fronte e tamén para empresarios, xornalistas e todas aquelas persoas implicadas dende o seu ámbito laboral. Os bailaríns de Ritmo Lugo marcaron os pasos da fin de festa.